Se vostede ten máis de 55 anos, reside na provincia de Lugo e pensa que iso das novas tecnoloxías é unha asignatura pendente, é o candidato ideal para asistir a algún dos 15 cursos e obradoiros gratuitos que organiza a Fundación TIC no IN Lugo para mellorar ou aprender a moverse na rede. Con este programa que abarca 10 cursos máis 5 obradoiros, parece ser, non? Pois espero que queden de alguma forma recollidas as necesidades e se podan beneficiar un colectivo que penso que é importante na sociedade como son as persoas que, dun xeito ou outro, pois aparentemente non están moi ao día no que son as novas tecnoloxías. Non? Usar internet para aprender, comprar ou pedir cita no médico, aprender a empregar o móvil e as cámaras dixitais ou mellorar a memoria e a coordinación coas TIC son algúns dos contidos destes obradoiros. Algúns desos cursos que, como digo, son orixinais, innovadores, como non podía ser de outra maneira o facerse dende a propia Fundación TIC e da Deputación de Lugo, pois están títulos como Obradoiro xogamos coa mente, Organízate co teu móvil, Obradoiro mantemos en forma o cerebro, cousas, como vedes, diferentes, innovadoras, orientadas aos maiores e buscando tamén o compromiso da xente máis nova para que colabore e, de alguna maneira, anime os seus avós, as persoas maiores a participar deste estupendo mundo que son as novas tecnoloxías. Non? Os 15 cursos contan con 160 prazas disponibles e para inscribirse só é necesario cubrir un pequeno formulario disponible na web deputacionlugo.org ou chamando ao teléfono 982 22 55 86.